leyendo, Chus, la versión de Succession que publicó, que tradujo Aaron para Shearsman's Books, me da la sensación, y solo es una sensación, de que afuera de la poesía, de la propia poesía, hay una estructura conceptual. Y obviamente hay muchas novelas, poemarios, libros que tienen una estructura, pero la sensación que tengo es que nos enseñas esta estructura. Y ahora mismo, mirando o viendo la portada que usa Exoskeleton de esto, me parece que igual que sí. Y mi pregunta es, ¿por qué elegiste enseñarnos en el propio poemario esta estructura? Y si es ese caso, ¿qué es? Por favor. Gracias. Gracias polo vosso entusiasmo, realmente aplaudir as preguntas é algo fantástico. É normal que estedes cansos. De todos xeitos, a ver se contesto a pregunta. Mira, Secesión é o cuarto libro de un proxecto máis amplio que, bueno, en realidad é unha pentaloxía que ten por título De Frúa antes método, non? Neste proxecto eu tratei de que eso que se concibe normalmente como lírica, non como poesía, sino como lírica, lindase con diferentes xéneros que non foran a lírica. E concretamente, pois, neste libro, este libro ten un nacemento moi particular, non? O meu editor, Carlos Lema, en un momento determinado me pediu que fixese unha autobiografía, non? Nese momento, diversos poetas da miña idade estaban escribindo as súas memorias, as súas vivencias. Eu considerei que era un pouco nova para tal cousa, despois considerei que non tiña nada que contar e, por terceiro, considerei que a única forma que tería eu de facer unha biografía é que as palabras se convertisen elas mesmas en biografía. Eso por unha banda. Entonces, efectivamente, neste libro hai esa transmutación dunhas palabras que son autobiográficas, non? Por exemplo, este último texto que leí realmente é así. Eu estou paseando con Manolo Outeiriño por Ourense, Manolo Outeiriño é un poeta ourensá, e iso sucede así. O que pasa é que o que ocorre entre a realidade e o que se escribe, hai esa transmutación, e se non consigues que a palabra se convirta en biografía, non vale de nada, non? E por outro lado, e volvendo xa ao que ti preguntabas, neste libro eu tentei que a palabra poética, a palabra da lírica, sin chegar a ser pensamento, lindase co pensamento. E dai ven a estructura. Estamos... Eu concibo un pouco o poema como esa doble tensión. Por un lado está a música, que non necesita da palabra, e por outro lado está o pensamento, que non necesita da música. E o poema, de alguma maneira, é a greta que sostén, que posibilita e que divide. E a partir de aí vai nos falar. Estamos... Entonces, bueno, ese abeirarse cara ao pensamento do que non ten estrutura, que é a lírica, esa greta, é un pouco que lle dá estrutura ao libro, e eu creo que eso é o que ti percibes como estrutura. E por outro lado, xa que eu estaba facendo autobiografía neste libro, que nunca se perdeu de vista esa proposta de Carlos Lema, pois aconteceu tamén que me permitín decir, bueno, pois este é o libro no que eu podo decir alguna cousa, non? E ese eu, naturalmente, é o da autora, que non é o meu eu, evidentemente, e volvemos a ter aí outra greta, non? O eu que escribe, e por iso hai unha sección aquí que dice o eu que prega, desprega, nunca calza a última freira, é dicir, esa sempre como unha greta, non? É dicir, ese eu, evidentemente, esta persona que tes aquí enfrente non é quen escribiu este libro, evidentemente, porque quen escribe este libro, e así comecei a miña intervención, é esa voz que se suseita dentro dunhas palabras, a voz do animal que somos primeiro, ten que aprender a falar, e despois o suseito é a escritura, non... Non sei se te posible... Sí, no, exacto. Entonces, es enseñar, obviamente que la estructura es por sí, es porque estás haciendo una autobiografía que al mismo tiempo no es memoir. Exacto, que non é memoria. Eu tratei, efectivamente, que non fora unha memoria, sino que, bueno, pues esta cousa, non? Gracias. Moitas gracias.
Se poderades narrar un pouco o silencio mentras a xente responde, quizáis o resto do público tamén poida escoitar mellor, se xa máis doado o diálogo. Prego que, por favor, estedes un poquinho máis caladiñas e caladiños, por esta banda especialmente, para que poidamos escoitar ao final, porque senón é difícil coa acústica chegar a escoitar. Si hai unha pregunta aquí... Quería preguntarle a él si alguna vez quería preguntarlle si alguna vez cando escribe poesía que leve palabras en galego, si alguna vez algún editor che puxo pegas ou inconvenientes a que publicases con palabras en galego. Sempre di o meu editor principal que non entende o que fago en inglés, por eso non lles importa moito se uso palabras en galego. En efecto, porque a miña poesía tamén, como a de Chus, é moi densa, tiven no pasado recensións dicindo que eu non entendo ninguna palabra do que Moure escribe. E así pensaba que son libre, así, posso usar qualquer palavra, posso escrever em qualquer idioma que quero, que me apetece ao tempo. E assim, se emprego palavras em galego e às vezes em francês, às vezes em outros idiomas que tenho. Para mim é importante também porque em Canadá, em inglês, o meu público é anglo-parlante e pensa esta gente que só fala inglês e que só existe em inglês, e não é o caso, que existe mais que um idioma, e um destes idiomas é o galego, que para mim em Canadá é um idioma totalmente normal. Falo em galego que falo em inglês ou em qualquer outro idioma. E assim, para mim é importante mostrar aos leitores e às leitoras que há outros idiomas no mundo que o inglês. Graças por boa pergunta. Aí hai unha pregunta? A mí me gustaría saber os vosos novos proxectos. Falabas antes da Espiral que continúa e sigue aí expandéndose. Me gustaría que falarades as dúas polos vosos proxectos por separado e se tedes tamén, non sei, prevista algún outro paso máis nesta colaboración entre vos. Bueno, pois con respecto a iso, Erin traduciu xa o meu último libro, Carne de Leviatán. Carne de Leviatán sairá na primavera de 2016 nunha editora de San Francisco, non? Sí. San Francisco, California. Sí, en California. Eu estou encantada de publicar en California. Bueno, if you're going to San Francisco, to where? Bueno, pois ese é o proxecto que temos e, bueno, pois Erin sigue promocionando Secesión e Secesión por toda América, moi pavero para min porque eu teño unha presencia virtual, é dicir, a mí filmaronme un vídeo e entonces eu pois tamén recito os poemas, non? Entonces Erin vai co vídeo e ela recita, bueno, facemos o que se fai aquí, pero eu o fago en presencia virtual, con o cual, pois o que quería decirvos é que vos dades conta que a poesía é algo moi tecnolóxico, moi moderno, e que estamos a última. Aplausos, por favor.